O grupo Rocolas será o encargado de inaugurar os sons da vila este xoves. O concerto previsto para as 9 da noite nos Xardins Vallinclán dá o pistoletazo de saída a un ciclo musical que se extenderá ata principios de setembro, co obxectivo de dinamizar a hostalería pobrense a través desta oferta cultural. Buscamos un pouco incrementar a oferta cultural no verán e tamén dinamizar un pouco as contornas das terrazas do noso concello, non? Son uns concertos entre semana, máis enfocados a iso, pois, seguir dinamizando os establecementos hosteleiros. E tamén, pois, de paso, poñer en valor aos grupos locais, para non ser moi importante contar con todos os grupiños locais, incluso tamén a nivel de comarca, e darlle esa visibilidade, non? A través da Concellería de Cultura da Pobra do Caramiñal. E como decía Patri, pois eso, buscamos dinamizar os días que de por sí son máis secos, como mércores, xoves, algún domingo. Por exemplo, rematamos o ciclo o 3 de setembro, que xa é unha data que, bueno, xa sería como para nós o final do verán. E contamos con todo bandas do Barbanza. E, bueno, pois un poquinho na mesma tónica, pero que funciona e que a xente, a verdade, que o pedía. Case todos os concertos desenvolveránse en horario de tarde-noite, menos unha sesión vermú prevista na zona dos Areos. En total participarán 12 grupos locais, entre os que destacan The Crooners, Mar Dávila ou Caras B, entre outros.